Darío Xoán Cabana é unha persoa moi querida de todos nós, e tamén pois el tiña moitísimo cariño a Xela, que coñeceu de nena. Tería que estar aquí, mais non pode, entón enviou un texto e pediume que o lese. E vou aproveitar para dicir algo que esquecín antes, que pensaba dicir, que é que hoxe, os xoves 18 e 25, case con toda a probabilidade serán os últimos actos que terán lugar nesta sala, porque xa sabedes que ás veces veñen eventos externos que derruban edificios, entón esta casa de tabernas ten que ser tirada por dentro e esta sala xa non volverá a existir deste modo. Entón, pois, tamén é algo que está ben que Xela peche esta sala. Entón, palabras para Xela de Darío Xoán Cabana. Entre os meus tesouros máis antigos e queridos está un exemplar da primeira edición dos Soños na Gaiola, cunha dedicatoria que copio literalmente polo seu valor sentimental e mesmo tamén un pouco histórico, desa pequena historia nosa feita de amizades, combates e saudades. Pro poeta da terra chá, Darío Xoán Cabana, coa esperanza en Galicia e na súa poesía, os poemas sinxelos e labregos deste libro humilde, Os Soños na Gaiola, versos para nenos, ilustrado por min sobre os dibuxos dos nenos Xela e Xoán Carlos Arias Castaño, moi de corazón. Manuel María, Monforte de Lemos, agardando a primavera do 1969. Naquela edición, os 49 poemas estaban impresos só nas páxinas impares, e o Manuel aproveitou as pares brancas enfrontadas para poñer nelas os seus 49 debuxos feitos a rotulador en azul, vermello e negro. O que non sei é se corresponden exactamente cos orixinais de Xela e Xoán Carlos, que probablemente estean hoxe na Casa Museo de Manuel María en Outeiro de Rei. Tiña daquela a Xela 7 aniños, ou se cadra aínda 6, e o destinatario da dedicatoria e da paciente e generosa realización das ilustracións aínda non fixera os 17. E debía ser a segunda ou terceira vez que fora invitado, como tantas fins de semana daquel tempo venturoso, na casa do Manuel e da Saleta en Monforte de Lemos. Moi pouco tempo despois coñecín, creo que tamén en Monforte, a familia de Xela Arias, que eran moi amigos. Pero a miña memoria daquela Xeliña nena é moi borrosa. Un home de 17 anos daquel tempo, tan convencido da súa adultez que foi capaz de titular 2 poemarios sucesivos como Home cara ao vento, felizmente eliminado pola censura, e Home e terra, pouco se podía fixar nas nenas e nos nenos que tiñan unha década menos ca el. No tempo relativo da adolescencia pretensiosa, unha década equivale máis ou menos a un século. De que me acordo moi ben e de seu pai, Valentín Arias López, mestre e propagandista agrícola, que naquel tempo publicaba en El Progreso de Lugo, ademais de cousas culturais, valiosos artigos de divulgación agraria que eran moi seguidos polos agricultores progresistas da época, entre eles meu pai. A maior parte deles en galego, o resto era unha especie de sacrificio político que se lle facía ao españolismo imperial imperante para non levantar tantos receos. Agora sei o que me parecía daquela o Valentín. Un home serio, pousón, reflexivo, de respostas lentas e moi meditadas. Era semellante aos instituteurs da República Francesa que tanto se ven na literatura de aló de hai 100 ou 100 e pico de anos, con dúas diferenzas importantes. Por un lado, o seu galeguismo, radicalmente oposto ao compromiso uniformista da maioría do magisterio nacional francés. E polo outro, o seu fondo catolicismo, posconciliar, iso sí, en contraste co laicismo militante da maioría dos mestres transpirenaicos, polo menos nas novelas. A Xela
Era unha nena que falaba galego, cousa moi natural xa ora, pero ben pouco frecuente entre as familias que naquela época ascendían de clase dende os profundos agrarios a pequena burguesía ilustrada, como era o caso da familia Arias Castaño. Mesmo as familias labregas que ascendían ao proletariado urbano facían maioritariamente o mesmo e falaban cos fillos un dificultoso castelán para ahorraren neles o estigma das orixes. O proceso de destrucción da lingua galega que se acelerou nos anos 60 tería culminado aí xa ben tempo se o galeguismo político non conseguira na década seguinte non unha inversión, pero si unha diminución da rapidez da tendencia que naqueles anos era case tan vertixinosa como a que estamos a morrer agora. Cando despois de moitos avatares volvín ver o lonxe a Xela Arias, xa non era unha presenza infantil o carón do Valentín Amparo. Eran os poemas dunha muller rebelde que ian aparecendo pouco a pouco até concentrarse nun libro de título ben claro, Denuncia do equilibrio. E souben que a Xela plantara os estudos aos 18 anos, como a min, e que traballaba en edicións xerais en labores relevantes, pero non directivas, e pido perdón por dicilo, tamén como a min, que aos 19 anos entrei a traballar como auxiliar de Xosé María Álvarez Blázquez nas edicións Castrelos, editorial que, como a Xerais, foi no seu tempo cousa nova e iniciou nos últimos anos do franquismo o proceso de popularización do libro galego que Xerais continuou brillantemente despois da morte do ditador. Destas coincidencias casuais son consciente agora. Daquela, a principios dos 80, do único que me dei conta foi de que a Xela xa non era unha nena, senón unha poderosa muller, unha poeta extraordinaria na que me resoaba un certo Manuel Antonio, moi personalmente procesado, e unha sintaxe quizá ves un pouco cunquiriana, que lle daban unha forte originalidade nun tempo no que aínda Chuspato, pouco máis bella que ela, non avalara o satisfeito mundo noso da poesía de predominancia masculina. Con poesía feminina, do demo a tentación das terminoloxías que non domino. Daquelas que cantan as pombas e as flores todos din que teñen alma de muller. Pois eu que nas canto Virxe da Paloma, ai, de que a terei? O caso é que no territorio da poesía galega, onde había pouco máis dun século, se producira a grandiosa anomalía rosaliana. Nos primeiros anos 80 do século XX aínda había só un pequeno pelotón de mulleres, algunhas valiosísimas, como Xoana Torres ou Luz Pozo da Bella Garda, fronte ao acarón dun populoso batallón de homes. Por falarmos só de grupos, en Rompente non había ningunha muller, en Cravo Fondo había unha contra 6, os 10 de Amor e Desamor eran 9 varóns e Pilar Pallarés. Miramos hoxe o panorama e o peito enchesenos dun raro orgullo. Hai que amolarse, queridiños. 1986. Denuncia do equilibrio é unha gran data, é un gran libro deste asuste das contas. En 1986, Xela Arias tiña 24 anos. Era escandalosamente nova. Eu tamén, tiña só 34. Pero fíxonos saber que non era unha nena, senón unha muller feita e dereita. Fíxonos saber cos seus versos, pero tamén coas súas palabras máis privadas, poñéndonos no noso sitio, obrigándonos a vela a ela ben posta no seu, nas súas militancias cívicas, nos seus varios e intensos traballos cotiáns. Vexo, tamén con orgullo, que as súas biografías recollen case todas unha cousa que me une públicamente con ela. Xela foi unha traductora laboriosa e fecunda, que truxo a nosa lingua moitas obras enlleiras ou necesarias de varias literaturas, entre elas o derradeiro dos moicanos de Fenimore Cooper, que eu lera de neno en castelán, emprestado polo médico de Villagal. En 1994, esa traducción levou execuo coa miña Vida Nova de Dante o premio Ramón Cabanillas na súa sexta derradeira edición. E pasaron os anos, e nacíanlle tigres como a cabalos, e até lle naceu un fillo que traía outro libro debaixo do brazo, esa cousa preciosa que daría a diario. E a Xela pasaba ilmeso del camín,
Facía xa os 41 e a min sempre de lonxe parecíame que ia ser eterna, quedar naturalmente despois de min os do meu tempo. Un mal día de outono do ano 2003 estábamos en Guernica. Era unha xuntanza do Galeusca. Eu estaba carón de Xosé María Álvarez Cácamo, que recibiu unha chamada no seu móvil. Mentres escoitaba, colleume polo brazo e apertoume. Era a chamada que lle anunciaba, que nos anunciaba a todos nós, escritores galegos, vascos e cataláns, reunidos naquela capital da dor, a morte súpeta de Celia Arias Castaño, a filla de Valentín e Amparo, a que debuxara os soños na gaiola de Manuel María, a que proferira a alta poesía deses 4 libros poderosos que configuran un dos cumes das letras galegas do noso tempo.